Hola, Isaac, hola Álvaro, hola David, hola Raúl, son Moncho Fernández, o adestrador do Río Natura Mambús Obradoiro. Pedíronme que vos falara do traballo en equipo. Bueno, antes de nada, gustaréme falarvos dos galegos. Sabedes que eu son galego como a vos e temos fama de traballadores. Bueno, pois non só de traballadores, eu penso que para formar parte dun equipo é moi importante dúas cousas: a capacidade de sacrificio, a xenerosidade, o antepoñer o obxectivo de todos o persoal, escapar deste egoísmo. Realmente, o obxectivo final do traballo en equipo é facer que o todo seña máis que a suma das partes, e cando conquires, pois o sabor que che queda é moito mellor. Pasen ocasións nas que, por algún motivo, estás mancado, non podes participar, pero ser parte dese colectivo fai que os éxitos acadados tamén señan parte de ti. Bueno, o certo é que vos estou a falar de traballo en equipo cando vos sodes un equipo, non? Teño que felicitaros por ese campeonato que acadáchedes, e a mellor forma de felicitaros é invitaros a que viñades a ver un día o Obradoiro. Vale? Vémonos pronto.